seguiremos subindo as pensións a pesar da crisis. Eles non. Nós seguiremos subindo as pensións e faremos que 400.000 galegas e galegos melloren a súa pensión na próxima legislatura como fixemos na anterior. Como fixemos na anterior e como fixemos até agora. E nós tamén quero comprometerme, porque non somos o mesmo, hoxe, aquí en Ferrol, diante de toda Galicia, a subir o complemento autonómico das pensións non contributivas nun 50%, de tal maneira que os 50.000 galegas e galegos que hoxe teñen unha pensión mínima non contributiva melloren a súa renda, o seu nivel de vida e podan vivir a crisis nunha posición máis favorable. Porque non quero e non queremos que sexan os pensionistas os que paguen a crisis. E por iso me comprometo, a igual que fixemos na pasada legislatura, a arbitrar por primeira vez PP na historia desta comunidade un complemento autonómico para axudar e compensar aos pensionistas que teñen a pensión máis baixa, aqueles que perciben unha pensión non contributiva cun complemento anual de 200 euros. O meu compromiso para a próxima legislatura non é conselalo, non é reducilo, é subilo a 300 euros cunha paga única que permita deixar claro que para os socialistas non estamos nunca en disposición de que sexan os traballadores, os pensionistas, as familias e os autónomos os que paguen a crisis. Nunca vamos a pasar por aí.